Circuitos en bici e a pé, obradoiros de arranxo de bicicletas, charlas de educación viaria e un paseo nocturno. Son as actividades que organiza o Concello de Vilagarcía pola Semana Europea da Mobilidade que se celebra do 16 ao 22 de setembro e que esta mañá se presentou no consistorio. Faremos un circuito de educación vial na Praza da Segunda República durante toda a semana que ven, desde o 18 ao 22, fundamentalmente para incidir en como circular en bici e a pé. Haberá un obradoiro de arranxo de bicis a cargo de Arousa en Bici, por medio do Departamento de Educación Vial da Policía, pois faremos dúas charlas centradas no tema de mobilidade. Actividades que organiza o Concello coa colaboración da Policía Local e tamén de Arousa en Bici. Este ano colaboramos con dúas cousas, que son o taller de reparación de bicicletas, o venres 22, que é o día sin coches, o Día Mundial sin coches. Entón, é tamén ao mesmo tempo con un paseo nocturno, para demostrar que tamén de noite se pode andar en bici. Unha conciencia coa mobilidade e accesibilidade pola que o Goberno local aposta desde que comezou o seu mandato. Que este Goberno está a desenvolver desde o principio con diferentes accións, como son, como sempre, desde o inicio, a intención de promoción do uso da bicicleta como transporte alternativo, coa creación do bike, do transporte colectivo, do bus e tamén do bus plus, da peatonalización do centro, da creación de bolsas de aparcamento para eliminar os coches do centro. A Concelleira de Turismo anunciou tamén outras medidas que Rabella levará a cabo próximamente para seguir mellorando neste sentido, como o pasar de 5 a 10 estacións de bike antes de que remate o ano, a mellora das marquesiñas de autobús, levar a zona 30 xa instalada no centro a Vilaxoán e Carril, ampliar o carril bici do casco urbano ou acondicionar o xa existente no paseo marítimo.